Preocupación en varios núcleos do Concello de Outes ante a decisión de Telefónica de retirar a liña de cobre antes de abril do ano que ven. De ser así, algunhas aldeas como Cabanamoura, que xa contan cunha conexión de internet e de telefonía móvil deficiente, quedarían prácticamente sen acceso ao servizo. Estamos falando ademais duns problemas que se están creando, porque lugares que xa teñen unha conexión, aínda que deficiente, e deberíamos estar xa falando da instalación da fibra próximamente, o que está falando a compañía telefónica, que é distribuidora e é encargada de dar o servizo aos veciños, decidiu que para o ano, en abril do ano que ven, vai retirar o cobre. Que pasa entón cos lugares que non teñen xa unha fibra ou non teñen previsto o despregamento da fibra? Bueno, pois que quedarían sin unha conexión decente a internet e, en casos como Cabanamoura, dificilmente incluso poderían contar con telefonía móvil, posto que xa a día de hoxe ali hai moi pouca cobertura de telefonía móvil, non? Dende o Concello xa se dirixiron á compañía para que non deixe sen servizo a este e outros núcleos como Carleo, Moledo ou a zona de San Cosme. Instan tamén a administración competente en materia de telecomunicacións para que tome cartas no asunto. Dende o Concello, dende logo, estamos moi preocupados por esta situación, estamos presionando a compañía directamente, estamos analizando outras medidas con outras administracións públicas para poder presionar e evitar que os veciños queden sen un servizo básico, e dende logo o que creemos é que non se pode permitir, polo menos dende o Estado, que é quen ten as competencias en materia de telecomunicación, pois permitirlle unha empresa multinacional que ten unha capacidade económica fora do que pode ter calquera concello, polo menos das nosas dimensións, pois permitirlle deixar a unha veciñanza sin un servizo, máis alá de que se xa un negocio, non? En paralelo, o Concello traballa tamén nun proxecto en colaboración con Amtega para o despregamento de antenas de telefonía móvil, con fin de evitar a desconexión digital de algunhas zonas que permanecen aínda en sombra.